Hola Manolo, Amparo, Miguel, Mirella e hola Eva. E por suposto, hola a todos aqueles que estades agora mesmo aí reunidos e que me estades escoitando. Felicidades en primeiro lugar a vos cinco, moi en particular, e a todos os que participades neste fermosísimo proxecto. Mirade, eu estaba vendo outro día a vosa película e un momento da película eu notei como algo saía da pantalla, entraba polos meus ollos, distribuíse por todo o meu corpo, chegou ao corazón e prendeu e apretouno de tal maneira que polos meus ollos acabaron saindo emocións en forma de bágoas. Porque que era eso que estaba saindo da pantalla? Eso era un sentimento de amor que vos elaborastes co voso traballo. Amor polas cousas ben feitas. Amor que fixestes no voso traballo con esforzo, con ilusión, con alegría, con espírito de sacrificio. Todo eso se convirte nun sentimento tan potente que salta da pantalla e atrapa o corazón. Felicidades por todo eso, porque iso é moi difícil de conseguir, e só consiguen a xente que fai as cousas como vos, con verdade, con autenticidade e con sinceridade. A mí me gustaría, e o vamos facer, queridos amigos, xuntarnos unha tarde e que me digades como foi eso de poñerse diante dunha cámara e traballar para esa cámara. Co complicado que eso é, que eu teño que traballar todos os días. Encantarame escoitar a vosa experiencia. A mí me vai resultar moi proveitosa e isto quero que o fagamos. Así que repito a todos, a vos en particular, moitísimas felicidades, noraboa. E unha cousa, nun día tan especial como hoxe de San Valentín, que o día dos namorados, a mí seguro que xa me teñen regalado algúns calcetíns para tapar os pés, pero nunca me regalaran uns calcetíns para abrigar o corazón. Moitos bicos e felicidades a todos.